Bos días a todos amigos dende o meu recuncho de Trevinca. María González Méndez é unha poeta asturiana pero afincada en Ourense a maior parte da súa vida. Para min María é moito máis que unha excelente poeta, xa que dende que a coñecín exerceu como mestre de poesía no Círculo Poético Ourensán e agora tamén no noso grupo cultural Nós, a xente do redor, nos que me honro compartir espazo con ela. Hoxe María regálanos no número 20 da nosa revista un precioso poema titulado Folla en branco, que tentarei poñer voz. Folla en branco. A folla en branco perdida sen tinta figura o sentir da dor. Dor que taladra cal bo torneiro os cementos do mañá. Un mañá amordazado entre vaguas de sal, vaguas derramadas na escuridade dun onte sen pasado. Un pasado con sabor a fel, sen flores no quicio da ventá. Unha ventá que só deixa paso as sombras esperpénticas do ser que non foi. Un ser que quedou sin alma contemplando a inmensidade das súas mans. Unhas mans sen calor, consumidas polo frío da súa buscada soidade. Unha soidade que mañán pesará no camiño da súa vida. Unha vida que deixou escapar entre as esquinas do seu propio eu, sen volver a vista aos lados do seu ser. Unha folla en branco escrita na vida dos seres do teu ser. Grazas, María.